Como cada Nadal, a Asociación de Amigos do Belén de Valga inaugurou a súa representación do Nacemento, un decorado dos máis destacados da nosa contorna que mestura pezas tradicionais con temáticas actuais. Os incendios tan tristes de Galicia e de España e do mundo, que haxa xente tan mala, a nosa guerra de Ucrania que nos ten moi tristes, pois o fallecemento da reina Isabel. Entre as novidades destaca especialmente a recreación do falecemento da raíña Isabel II. A construción desta sección levou máis de 2 meses. Moito traballiño desde o momento en que se fan as figuriñas todas, as figuras de tantos soldados e de tantos que non se ven, pero rematiños todos dos soldados, daquelas beiriñas todas de oro que pañan por aquí e por alá, o que é a abadía, e máis a torre aquela tan bonita que despois veredes, que tamén costa moito traballiño, moitos meses facelo. O Belén repite este ano temáticas como a pandemia, unha homenaxe a unha loita que advirten que aínda estase a vivir, e engade outras novas como as tanxugueiras ou o alcalde de Vigo bailando e xirando na Nora. Esta figura está ao lado da representación de Valga, co concello A Comida dos Vellos e unha actuación da Bella Otero. Tampouco falta a homenaxe aos que xa non están. Os 33 creadores que participan neste Belén séntense moi orgullosos. A min un orgullo moi grande cando colaboro aquí, solo veño 2 horas, hai xente que vota aquí 8 horas, pero para min abrir onte o telón así emocioname, sempre choro. O gran traballo destas persoas consegue que o Belén de Valga sexa visitado por miles de persoas. Antes de ayer estábamos montando e xa viñeron xente de Silleda, por favor, deixádenoslo ver, se estaban montando aínda. E ayer, antes de empezar, xa había 2 autobuses na porta. O Belén de Valga tamén colabora este ano cunha asociación de México a que se lle dedica unha parte. A recreación conta con centos de pezas e detalles difíciles de mostrar e explicar nunha soa noticia. O mellor para gozar deste traballo é visitalo na Rúa Nova do Concello de Valga.